Desarticulado un punto de venda de droga nun pazo abandonado na Boliña. A Garda Civil detivo a 2 persoas acusadas dun delito contra a saúde pública. A Garda Civil detén 2 persoas acusadas de venda de sustancias estupefacentes. Impútaselles un delito contra a saúde pública. O home, veciño de Boiro, ingresou en prisión sen fianza. A muller, residente en León, quedou en liberdade con cargos. A investigación comezou no mes de febreiro, cando os axentes descubriron como os detidos contactaban con toxicómanos da localidade para a venda de droga. Durante a operación descubriuse que o lugar empregado para o tráfico destas sustancias era un pazo abandonado na parroquia da Boliña. No momento da detención, os implicados levaban consigo máis de 600 doses de diversas sustancias estupefacentes. A iso hai que sumarlles 196 de cocaína, 360 de heroína e 84 de haxís incautadas no interior do lugar. Atopáronse ademais 4.075 euros en billetes fraccionados obtidos presuntamente da venda desta droga. Os detidos foron postos á disposición do xulgado de primeira instancia número 2 de Ribeira, decretando o xuíz prisión sen fianza para o home e liberdade con cargos para a muller.